A idea de Operación Can xurdiu de un encontro fortuito con o segundo grandío de Casa de Tolos. Bueno, xa habíamos feito un proxecto anterior con cancións sobre maltrato e abandono, dixenlle de facelo ben no Colexio de Baiona. El dixo de facelo a nivel gallego. De aí montamos a Unión de Produtoras de Animais de Galicia, expusimos o tema, convenceu a todo o mundo e pusímonos co tema que o levan Estudio Casa de Tolos, para que, bueno, os concienciedes de que hai que coidar os animales e non abandonalos. As latas no bidón amarelo. Cando nos demos de conta, xa che non será moi tarde. Planta plantas, planta plantas, planta plantas sen parar. Dende rosas e tomates ata plantas de fumar. Forma de descubrir novos talentos para a música, unha idea bastante original con temas bastante importantes e interesantes. Novos que hai animais que están sempre protegidos. Se provocas un incendio, vas a ser un asesino. Pois Operación Can pareceme moi original, interesante, non sei, gustoume moito participar. Unha árbore tras outra, Galiza reconstruiremos. Esta foi tuvo divertido porque nos, mirando que era a nosa clase, que somos moitos chavales e que non valemos para cantar nin de broma, pois xuntándonos a base de ensaios e tal, aprendimos a afinar a voz e a todo, entón polo menos aprendimos un pouco que cantar, pero estuvo ben, estuvo bastante ben. Non tiredes a basura, debedes de reciclar, porque se ti non reciclas, todo sucio vai quedar. Neste mundo de insensatos, todos pasamos por alto o tesouro que nos temos e que estamos estragando. Operación Can me pareceu moi ben, si, estuvo ben.